como dúas ramas. Os femininos, as pobres mulleres que estaban aquí eran moitas, sobre todo en Lugo, eran a maioría dos mosteiros femininos. Sen embargo, a elas les vai afectar unha reforma promovida polos reis católicos. Mediante esa reforma, a finais do século XV, van a abandonar as súas vivendas, os seus mosteiros, e van a levar a todas a San Paio de Altares, a Santiago de Compostela. E mediante uns poucos administradores van controlar todas as rentas que tiñan estes mosteiros. Rentas cuantiosas, como refiro, era interesante quedarse coas rentas desas mulleres. E en San Paio as temos controladas porque ali xa están ali enterradas e non pasa nada. Sen embargo, pola contra, os homes tiveron unha sorte. Os homes van quedar nos mosteiros. Sen embargo, pasan a formar parte da Orde Vieita de Valladolid. É dicir, que empezan a rendir contas a Valladolid, pero non nos levan ali. Eles quedan nos seus mosteiros ata que chega, evidentemente, a desamortización, ata que saen dos mosteiros, pero iso xa é no século XIX. E por iso temos unha peculiaridade, que os nosos mosteiros masculinos seguen hoxendía a maioría en pé, reutilizados, ou como vivenda, ou como hotel, ou como casa do concello. Sen embargo, os mosteiros femininos desapareceron por completo.